Eu son Romina Álvarez Troncoso, son bióloga especializada en medio ambiente, especialista en limnoloxía, traballo como autónoma facendo diferentes estudos ambientais, sobre todo en ríos, en coros, lagos, lagoas, canles. Teño que coller datos de partida e logo marcho ao campo, fago mostraxes, collo organismos acuáticos e teño que coller macroinvertebrados, utilizo unhas redes de man e vou percorrendo o curso da auga, logo teño que recoller esas mostras, as levo ao laboratorio, aí separo os insectos, os macroinvertebrados tamén hai gasterópodos e outros organismos, os teño que separar e identificar a nivel de familia, porque hai un índice que se emprega moito, que é un índice taxonómico, e con eso temos un diagnóstico da calidade da auga, xunto con outros organismos, con macrófitos, con ictiofauna, con diatomeas e tamén con parámetros físico-químicos e hidromorfolóxicos. Entón, cando vou ao campo, pois fago un pouco de todo. Moitas veces, persoas que nos atopan no río traballando, nos din, os ríos están moi sucios, que pensades, haberá que limpalos? E nos dicimos, bueno, é que teñan materia orgánica en descomposición, eso non é que este sucio, é parte do proceso natural dun río, da xestión da materia orgánica, dos nutrientes. Entón, hai unha concepción un pouco errada de como é un río, do que debería ser un río. Eu estudiei bioloxía, despois especialiceime facendo unha tesi doutoral no tema de macroinvertebrados e os posibles impactos na calidade da auga. Pero tamén podes estudiar un máster de limnoloxía, podes estudiar diferentes asignaturas nas carreiras relacionadas co estudo da calidade da auga, ecoloxía acuática, ecoloxía terrestre tamén. Logo tamén se poden facer diferentes estudos de posgrado. Eu acabei a carreira en xullo de 2001, en agosto de 2001 colexeime, porque para min era algo moi importante, porque me sentía arroupada, sentíame parte dun colectivo, sentíame que alguén con maior coñecemento que a min nese momento me iba a apoiar, iba a loitar pola profesión e iba a darme unhas oportunidades de coñecer outros colexiados, outros profesionais e tamén apoio. Eu, durante moitos anos, utilicei o colexio e sigo utilizando para consultar temas incluso laborais, de contratos, de dúbidas de diferentes temas legislativos, un pouco formación, de todo. Bueno, dende pequena sempre tiven moitas preguntas en resposta relacionadas coa natureza, gustábame pasear polos bosques e buscar a orixe dos cursos de auga. Pois para min o maior placer é ter resposta para todas esas preguntas de que é iso, por que se move así, como se comporta deste xeito, e logo tamén a parte do campo, de estar fora, de ter a oportunidade de estar conectada ca natureza, de poder viaxar. Eu son bióloga.